amigos e a todo o público en general, pois xa pasou un ano e en Vilamartín nos volvemos xuntar. Pois sí, Carlotiña, o tempo pasa volando. Este ano cambiou o conto que xa se che oye tocando. Sempre se me oíu, mira con que me vais a saltar. Nin caso lle fago este laratán. Pois nada o que iba a decir este nin caso e vamos a seguir. Espera, Carlota, que teu irmán tamén quere saludar, pois se non me deixas voume mosquear. Buenas, familia, buenos os que nos veñen a acompañar, pois hoxe é o noso día, un día moi especial. Calade todos, pero calade xa, pois falta Martín que tamén quere falar. Aunque son o máis pequeno, son o jefe da tripulación, pois todos me fan caso ao tocar o folión. Por eso me vedes adiante e moi ben acompañado coa señorita Martina ao meu lado. Entendémonos moi ben, solo cunha mirada, pois guiñolle o ollo e xa está liada. Así que chulitos, estádevos calados, porque en vez de unos pipiolos parecedes abogados. Xa está ben, rapaces, podemos continuar. Senón toda esta xente vaise enfadar. Pois sí, Carlota, este Martín é un charlatán. En vez de folioneiro parece un sacrista. Bueno, aunque a nosa presidenta pouco nos mandou falar, porque os pregoneiros moito teñen que pregonar. E non só os pregoneiros, a Concha tamén temos que chamar, pois como xa é a tradición tamén pedir permiso para Carracedo poder tocar. Ai, Concha querida, hoxe licor café non che podemos dar. Se tes a gorxa seca, tes que te arreglar.